A conselleira do Medio Rural, Ángeles Vázquez, destaca os bons resultados das colleitas de pataca e castaña malia as condicións meteorolóxicas adversas. A conselleira do Medio Rural Ángeles Vázquez destacou os seus bons resultados que está a ter a colleita de pataca este ano, tanto en calidade como en cantidade. Salientou, ademais, o seu excelente estado no aspecto fitosanitario, xa que non houbo pragas nin enfermidades. Nunha resposta a unha interpelación parlamentaria, a conselleira sinalou tamén que a previsión da colleita de castañas na nosa comunidade é moi optimista, tanto en volume de produto como pola súa calidade. En canto a vendima, a conselleira subliñou a excelente calidade da uva recollida até agora e advertiu que haberá que agardar o seu remate para avaliar a súa cantidade, xa que a situación non é a mesma nas diferentes denominacións de orixe e zonas de produción de viño na nosa comunidade que o resultado, a variación, sería en positivo para os, os distintos viños de Galicia en 2,69% máis, ben é certo que con menor cuantía no, eh, nas demais denominacións de orixen. Con isto que lle quero dicir é que aquelas noticias que dicían que 80% de recollida eh, era mm, que non había maneira de facer a recollida, que non había ese 70%, pois son realidades e que ahora podemos constatar. Nesta comparecencia titular de Medio Rural debullou as diferentes medidas impulsadas pola xunta e o Ministerio de Agricultura e Pesca, Alimentación e Medio Ambiente para apoiar os agricultores afectados polos danos da seca, aseadas e o pedrazo. Así indicou que ela mesma estivo en todo momento en contacto cos colectivos afectados, representados principalmente polos diferentes consellos reguladores, e que os técnicos da Consellería realizaron as avaliacións oportunas sobre o terreo. En resposta a outra pregunta, a Conselleira do Medio Rural defendeu a política forestal da Xunta explicou as limitacións actuais ao cultivo de eucalipto en Galicia, que dixo están contempladas na normativa vicente e nomeadamente na Lei de Montes. Para facer fronte a posibles incumprimentos da legislación en Gadiu que a Consellería do Medio Rural realizou entre 2012 e decembro de 2016 1.600 notificacións por motivos como a plantación en terreo de protección agropecuaria. Cortas en autorización ou plantación de eucalitos onde había frondosas. No ano 2017 fixéronse 995 apercibimentos e tramitaronse 229 expedientes. En actualidade estánse a tramitar outras 3000 notificacións por posibles infracións relacionadas coa Lei de Incendios e a Lei de Montes. Ángeles Vázquez lembrou ademais que a Xunta está a traballar na revisión do Plan Forestal de Galicia.